con Brigantium. Se comparamos a principal rede viaria galega actual co suposto trazado das antigas calzadas romanas, comprobamos que lle la debemos a aqueles grandes enxeñeiros de camiños da antigüidade. O trazado das súas vías semella que marcou ata a actualidade o das arterias de comunicación terrestres galegas. É evidente que sobre as vías romanas se asentaron as autovías e os camiños que fixeron a nosa historia, incluída a rota que nos uneu con Europa durante séculos, o Camiño de Santiago. Na Idade Media, o centro da vida era a relixión. A forza que trouxe os peregrinos a Santiago tamén estaba na terra, pero non era o ouro que levaron os romanos, era a tumba do apóstolo. Sobre o ano 820, un pastor de nome Paio cre ver unhas luces ou estrelas milagrosas sobre o monte chamado Libredón. A nova chega ao bispo de Iria Flavia, Teodomiro, quen ordena limpar o monte por ver se soluciona o misterio. Alí descobre un sepulcro e seguido anuncia que os restos encontrados pertencen ao apóstolo Santiago, quen, segundo diversas crónicas, estivera predicando en Hispania. Nacía así o mito de Compostela, o campo de estrelas. Este mito servía para fortalecer e unir a Igrexa Católica e a monarquía asturgalaica fronte aos invasores musulmáns que ocupaban gran parte da península ibérica. O rei de Asturias e Galicia, Afonso II, e o bispo Teodomiro mandan construir sobre o suposto sepulcro de Santiago unha sinxela capela sobre a que moitos anos máis tarde se erguería a Catedral Románica. Todo o occidente cristián recoñece o culto a Santiago que se difunde con gran rapidez e comezan as peregrinacións, que compiten coas de Roma e Xerusalén. Na cidade bella compostelana érguese esta estatua de Afonso II, alcumado o Casto. A partir del, todos os monarcas medievais apoiaron e fomentaron as peregrinacións á cidade do Apóstolo, e como no caso de Roma, non só un, senón moitos eran os camiños que levaban a Santiago. As rotas europeas conducían á península a través de dous pasos fundamentais, os portos de Somport e Roncesvalles. Estes dous camiños confluían en Puente la Reina, desde onde se seguía ata Compostela. Este itinerario, coñecido como o Camiño francés, quedou fixado a finais do século XI e foi promocionado polos monarcas. O Camiño francés foi e segue sendo o máis transitado e coñecido mundialmente, pero houbo e hai outros camiños para chegar a Compostela. Os pioneiros foron os camiños asturgalaicos. Por eles e polo Camiño francés chegaron ata Compostela os primeiros peregrinos. O Camiño inglés foi posterior. De Gran Bretaña, de Escandinavia e do norte de Europa viñan en barco moitos peregrinos ata o porto da Coruña e, en menor medida, ao de Ferrol. Continuaban a pé a viaxe polo chamado Camiño inglés. Desde Portugal, a partir do século XII xorden varias vías xacobeas. A principal vai de Lisboa a Santiago, entrando en Galicia por Tui. A Vía da Prata, prolongación da calzada romana, cruzaba todo o oeste peninsular e penetraba en Galicia pola Gudiña, para seguir ata Ourense. Pero ademais, o camiño non sempre concluía en Compostela. A mediados do século XV, e aínda hoxe, os peregrinos continúan cara aos santuarios da Virxe da Barca en Muxía ou cara ao do Santo Cristo aquí en Fisterra. Daquela, o confín do mundo coñecido.